un año más tarde de la primera edición de Mondoñedo de Poesía, estamos preparados para iniciar este festival poético musical que agardemos sea do agrado de todos vostedes. No lo tengo escrito en el guión, pero sáeme de alma en este momento pedir un aplauso para dos personas que trabajaron muchísimo para que Mondoñedo de Poesía siga siendo una realidad y chegue a Mondoñedo cada 1 de mayo. Son los meus compañeros de Mondoñedo, Antonio Reigosa y Paco Piñeiro. Bien, o festival que imos encetar agora consta de 4 bloques e a mí tócame presentarles o primeiro deles. Pero non quero facelo sen antes ter unha mención a un agasallo que lle estemos preparado. Teño aquí na miña man un libriño que se titula Primeiras Cantigas de Amor, que son poemas do noso querido Xosé Díaz Jácome, e que son mostra dunha fervente actividade editorial que houve en Mondoñedo nos anos 30 do século pasado. Igual que Jácome, Vidarte, Bernardino Vidarte, ou Cunqueiro, Iglesia Alvariño, fixeron moitos traballos deste tipo, e algúns deles seguro que recordarán o nome, que lle sonará polo menos, como é o caso de Papel de Color, de Cunqueiro, ou Flor de Diversos, non? Pois nós, nesta edición de Mondoñedo de Poesía, queremos vos facer un agasallo. Fixemos un traballo editorial tamén, que o remate deste acto lle será entregado. Está por aí a autora das ilustracións, Alicia Puchades, para que tamén pido un aplauso. Estou emocionado, costa un pouco isto. Pero bueno, pois ben, comezamos a facémolo co primeiro bloque deste Mondoñedo de Poesía, no que participarán Eduard Velasco, nado en Barcelona no 1982, licenciado en Filología Catalá e Filología Galega pola Universidade de Barcelona, está interesado na difusión da cultura catalana Galiza e da cultura galega nos países catalans. Publicou artigos de divulgación en xornais como Vieiros, A Peneira, Lúbol, El Pont, La Directa ou Sermos Galiza, así como no boletín A Micropechado, editado por Espazos Radiofónicos Galegos en Cataluña, en cuxos programas colabora dende o ano 2003. Traduciu ao galego a novela Panegre, de Emilio Isidor, e outros traballos como El Sos Frentes, de Raimón Casellas. E o catalán tamén verteu traballos como do caso que lle aconteceu ao doutor Albeiros, Os Europeos en Abrantes, e a novela O Porco de Pé, por todos coñecidos, de Vicente Risco. Publicou algún poema en Dorna ou no fascín barcelonés Corperlú. Ademais, deixou fiscados algúns outros textos, e isto de deixou fiscados, non o digo eu, dice o mismo, asinados con varios pseudónimos. Eduard Velasco, primeiro dos convocados para este primeiro bloque. Lois Pérez naceu en Lugo no 1979, é mestre, actualmente con destino polas terras de Miranda, en Río Torto, é narrador oral, un traficante de historias. No eido literario foi premiado no Pedrón de Ouro no Concello, do Concello de Padrón cunha mención especial en 2009, así como en diversos certames literarios. Ven de publicar no ano pasado, no 2014, o seu primeiro libro de poemas, titulado LP. No eido da educación leva coordinado diversos proxectos de innovación educativa e normalización lingüística como Perdidos nos mares da palabra, As palabras que soñan co vento ou Irradio Lingua. Todos premiados pola Administración Educativa ou por fundacións ben selladas
a educación e a cultura, como é o caso do Museo do Pobo Galego a través do Premio Antonio Fraguas. Lois Pérez, o segundo dos convocados para este primeiro bloque. O remate deste primeiro bloque tamén teremos a proxección dunha videocreación poética que nos fixo chegar Casigueiro, coñecido por todos vós, é do que vos falará máis tarde. E agora xa, para rematar o convite ou a convocatoria deste primeiro bloque, vos presentar a un home que é profesor, músico e escritor, de pai berciano e mai mindoniense, reside na Coruña, onde exerce a súa docencia. Por vía familiar estivo sempre ligado ao Mondoñedo e coñeceu de cedo a obra de Cunqueiro, autor de quen realizou a última entrevista e a quen ten dedicado a maior parte dos seus estudios literarios. Entre os seus traballos salienta o libro O mundo narrativo de Álvaro Cunqueiro, publicado no 90, a coautoría de Nova gramática para a aprendizaxe da lingua no 88, a antoloxía de poesía galega Río, que son evento do ano 99, ou diversos artigos e estudios sobre Cunqueiro, Risco, Carballo, Calero, Manuel María, Blanco Amor, ou aspectos varios da literatura e da realidade. Como compositor e intérprete, ten musicado poemas de Rosalía, Pondal, Leiras Pulpeiro, sabémoslo moi ben, os mindonienses, Manuel Antonio e outros moitos. Outros moitos poetas actuais como Pilar Pallarés, Manuel Rivas, e preparan na actualidade un novo traballo con textos propios. A súa discografía individual comprende, como xa dixe, en Río de Son Evento, do ano 98, e o libro CD Haberá Primavera, que viu a luz no 2011. Como saben todos os mindonienses, porque é un libro que nos chegou a alma, está dedicado por completo ao noso querido Álvaro Cunqueiro. Todos sabéis de quem estou a falar, en este caso é de César Morán.
Asómaste a fiestra da cociña e miras os tellados, as columnas de fume nos montes, o silencio mesto da calor. Calamos porque non ten explicación, e ata que gritas cando o coitelo se desvía che fende a xema. Lamboche o fío que che risca o dedo, meto na boca e premo coa lingua na ferida. Lévote o lavabo, tamén como outras veces cando a carne emerxe e se fan necesarias a presión e a saliva. Esbaran pingas escuras polo branco que che tingue a ollada. Na cama volves a conciencia cun poema que fala de camiños, pero que non di nada de marchar co sabor a ferro aínda na boca e a certeza precisa de facer algo mal. Mais o volver en os corpos, e ser eu que molla os dedos no sangue que me ofreces, e che deixar no lombo o paso vermello das mans como a pinceladas brutas, e cando me vingo do azar que nos uniu, só para aprendernos que a palabra lonxe é unha folla fiada que non erra no corte. O poema que vou ler agora está dedicado ao Xonás, que ten 26 días. É unha explicación a toda aquela xente que cando vas ter un fillo che pregunta se foi buscado ou non. E che preguntan sen coñecerte de nada. Entón decidín escribilo para explicarlles como funcionan estas cousas e a próxima vez que me pregunten, mandalos a ler. E di así. Leva unha cita de Jesús Lizano que di: nadie ve mamíferos. Nadie, al parecer, recuerda que es mamífero. ¿Seré yo el último mamífero? E o poema di así. Onte preguntáronme o porqué e respondín coa máis breve e obxectiva explicación científica. Démonos o vicio unha noite de verán. Era só astronómico, mas acabou quecendo. E deitelle o humor no receptáculo que a evolución dispuxo co obxecto de aloxalo, aínda que case nunca sexa o destino final. Unha vez aí, callou nunha casualidade que demostra que a natureza, por sorte para todos, segue a estar por riba da cultura a marxe do aparato co que vistamos a existencia. E como xa indiquei, a causa de todo foi espirnos. Quedaría moi ben dicir que foi froito do amor, como alegan as familias exemplares para trazar en un arco iris elegante que obvie o cheiro da suor, o sabor do fluxo, as mans amasando nas cachas e o cuspe escorrendo polos beizos. Pero o amor cométese despois xusto do crime. Os poetas de antes falaban de ventres fecundos nos que botar raíces e crían, así, negar a terra. Tampouco a vou non vai a ser, eu afirmar, mas sei que o quere, o único de min co que a poder quedar é ese humor fillo do prazer que contaxia tanto a vida como a morte. Moitas gracias. A miña intervención será breve e acaso superflua. O melifluo que nunca souben que significa. Hai dúas semanas viñen a Mondoñedo a participar na... convidado polo Reigosa a participar na presentación da súa Galicia Encantada, a contar. E fun convidado tamén por Fran Bouso a contar polas tabernas e bares de, da vosa vila. E saquei dúas conclusións. A primeira é que tes moitas tabernas aquí en Mondoñedo. E a segunda non a lembro, pero prometo facer memoria. Foi me dado tamén escoitar na mesma xornada as palabras inspiradas de Paco Piñeiro, un xer de talento e de sensibilidade e de humor e de moitas máis cousas. E foi me dado de madrugada tamén escoitar as gaivotas, non? Polos empedrados de Mondoñedo adiante, o máxico real. E hoxe vexome aquí participando ao lado de toda esta xente que participa neste recital e, ben, só podo sentirme agradecido e tamén manifestar que armar un festival de poesía na terra de Cunqueiro, traer a César Morán, a Omiro Casabella, a Yolanda Castaño, a Baldo Ramos, a todos os demais, e despois traerme a mí, pois, case o máis parecido a ordeñar unha vaca e logo botarlle o caldeiro cheo de leite por riba da cabeza, non? E bueno, en estas estamos. E en todo caso,
quixera aproveitar, xa que están César Morán e Miro Casabella e moitos outros, pero especialmente por eles e polo Miro, para dicir que me recoñezo nesta senda que transitamos, pola que outras e outros andiveron antes que a nós, e unha senda de compromiso e de amor á terra e dun xeito de estar no mundo que para min é un exemplo e unha fonte de inspiración. Pero non me viñestes ou non viñestes aquí para escoitar catro parvadas, vou ofrecer os meus versos, o mellor que sei. O difícil non é escribir algo, sino tratar de estar á altura diso do que un escribe, e neso estamos, así que vou fazer o mellor que poda. Agocha atrás das grandes portas da xustiza, todo ule a podre e non só na Dinamarca. Que parca do mal, que cegueira enfermiza, que atiza o cirio desta dor sen cura. Que din os estudosos deste soño decadente, poboado de mafiosos que só saben roubar. Que din as cansas veas rotas dos tristes yonquis derrotados, co seu vilo atormentado morrendo noutro bar. Con noso amor vencido, pendurado deste mastro, a voz dun poetastro que non sabe recitar, esmorece o encantamento e Galicia perde o trono, xa adormece co sono nun tugurio de Nigrán. Os miopes cobizosos que nos venden, no roubo aprenden e tamén mudan de ton como pais e garantes envilecidos e escuros, nada comprenden non. Non chegaron os tempos, nin bardos, nin idades, tan só obscenidades nesta triste neve de verán. Nalgún despacho de Alcoa, alguén prende a radio e soa outra derrota do leite río Breogán. Quen atiza co cirio desta dor sen cura por cada gramo de injustiza, a bondade espida que emana da xente boa que agoniza. Cando todo cede a insomnio e a pasos perdidos, a guitarras sen mastro con cordas de espiño, e escintilan as luces afundidas da razón nas frías fontes da merda impura e silente dos piratas sen corazón, con chaleque salvavidas, co puto disfrace dos santos inocentes. Roldan os vixías arredor dun mudo que non traga o cuspe noxento deste paraíso aquel outrado. Arde aínda o noso futuro, a sombra dun tal fraga, e será Galicia só caverna e mirar para outro lado. E os dentes apretados e o pedo pensamento, por cada gramo de injustiza, o mellor de nós é regalado contra a infamia e a cobiza. Palabra e paz e movimento, que soan grandes cando soan de verdade. Só queda un eco, un rumor que se perde cara a un horizonte infindo de vaguas conxeladas, de pelotas esgazadas, metidas a traizón na boca de aforcados que morreron o solpor, nas liñas do caderno dunha alumna de 8 anos que falaba do avó que morrera na posguerra, que contaba duns amigos nas tabernas de Carballo que a punta de pistola os mandaran o carallo. Eso foi o que lín, por temor da nai, os comentarios que a historia non sabía, como na frase de Selín. Que dirían os veciños nas misas ou nas festas, nas conversas das barras que sempre feden alarios. Aínda hoxe a 2015 e a avoa estaba preocupada que a ignominia non lle cantan as orquestras nin nós, que xa se sabe somos xente calada. Nin Mondoñedo, nin Galicia. Só defemei unha chincheta, un polvo a feira nunha excursión organizada, ollos cegos e sombreiros que afogan as cabezas, contan dun ataúde as 13 rosas e sen presas, pintan con desprezo as formas da agonía, e no lume da xenreira arde o odio e a envexa, e da voz dun pobo nace agora un pobre canto de afonía. Non existe o seu Deus
nin o vexan, nin morran para contarllo tamaña desvergoña nun país civilizado que renega de ser un Chile, unha Argentina, un lugar no que o Estado sexa algo máis cunha guillotina torpe cega nas mans dun neno fascista e malcriado. Esvaécerse o noso tempo, fuxese nos de Qatar, perdidos cara a inmensidade nesta absurda viaxe do mundo, e perdemos os motivos antes de atopar os estrados polos petos deste furado inmundo, nunha película na que sempre gañan os malos. Pero nós, vós, somos e sodes máis grandes, os que non temos nome, pero si vós. E aí dá un chisco de ganas de correr e algo de dignidade. Máis e remato, de acordo? Collín o libro porque iba de campeón, pero... A miña terra é unha autovía a Madrid, a miña terra é o mar no que afogo, a miña terra é estar lonxe de ti, a miña terra é perderos de sempre, a miña terra é ese carro sen bois, a miña terra é unha morte silente, a miña terra descarrila en angrois, a miña terra é aquel pobre demo, a miña terra non sabe soñar, a miña terra é o soño que temo, a miña terra é unha illa sen mar, a miña terra é perder os amigos, a miña terra é facerme maior, a miña terra é non crer no que digo, a miña terra é non ser o mellor. A miña terra castiga os estetas, a miña terra prefire esquecer, a miña terra está nas cunetas, a miña terra non quere saber. A miña terra vai sempre comigo, a miña terra é unha morte fatal, a miña terra é mirarse no embigo, a miña terra é sinistro total. A miña terra é miope suicida, a miña terra non soubo nacer, a miña terra é unha musa espida, a miña terra aínda está por facer. A miña terra é cela sen muros, a miña terra repite a oración, a miña terra son anos escuros, a miña terra non sabe a canción, a miña terra é faltarme as palabras, a miña terra é rabia e saber, a miña terra é temer que non abras, a miña terra é ser ou non ser. A nosa terra é un verso perdido, a nosa terra é unha horta sen fin, a nosa terra é a fogo e zunido, a nosa terra é a que berra por mí. A nosa terra é mirar a outro lado, a nosa terra é un perpetuo roubar, a nosa terra é aquel preso fugado, a nosa terra adormece nun bar. A nosa terra é terra galega, a nosa terra xa foi sempre así, a nosa terra é lenda chairega, o conto de Cunqueiro, onde o ceo é sempre gris. Cunqueiro, na cidade de Cunqueiro, na terra de Cunqueiro, do Cunqueiro universal. A ver, a primeira. Oh.
poeta. Enxergar esa eterna lonxanía que os ollares o galán esconde. Mas levados á luz polos vieiros do teu intenso navegar de soños, quixemos ser un día tan felices que máis nada nos fose necesario. Thank you.
o seu agarimo, que sinte moitísimo non poder estar hoxe en Mondoñedo, e rematou cunha frase, dixo, xa sabes os anos que teño. Enténdese perfectamente, pero pídemos un aplauso para Luz. O que houve sempre en Mondoñedo é unha propensión á fantasía. A raza semella moi bella e a fantasía poidera ser un descanso. Sempre houve tipos disparatados, deixados levar pola imaginativa. Ainda hoxe os hai a pesar dos adiantos. Este texto que parece premonitorio, pois en Mondoñedo ven sendo unha constante ter propensión á fantasía, escribiu-no, como sabedes, Álvaro Cunqueiro xa hai moitos anos, en o pobo gallego en 1935. E traio aquí hoxe porque eu celebro de moito que sempre haxa tipos, como dicía el, e tipas, propensos a deixarse levar pola imaginativa, como pode ser, por exemplo, Miro Casabello. Miro Casabello, como definiu Luis Seoane moitos anos, un xográn do noso tempo, é daqui ao lado, como sabedes, de Ferreiro Alvalade Ouro, que naceu no ano 1946. Neto dun cantor de coplas ao violín, seguidor da nova cansó na década dos 60, en Galicia formou parte do grupo Voces Ceibes, ao que se incorpora no ano de 1968, e de Doa, onde permanece desde o ano 79 ao ano 1983. A súa canción emblemática, O meu país, que creo que tamén cantará hoxe, ten letra de Xoán Manuel Casado e apareceu en disco por primeira vez no ano 1972. Miro, por favor. Miro desapareceu. Estará por aí, dirá, mentres presento a Eduardo Estévez. Que... está aquí, está aquí. Está cambiando. Vale. Eduardo Estévez naceu en Argentina no ano 1969 e vive aquí no país, na Galiza, desde hai 20 anos. Publicou varios libros de poemas como Lúa Gris... Aplaudímoslo outra vez, Laura. Estaba falando de Eduardo Estévez. E dicía que publicou libros de poemas como Lúa Gris, Derrotas e Construcións, e moi recentemente Entrar na Casa. E autor de proxectos digitais como Esca e Pedra e de Baleas. Foi galardoado cos premios de poesía Eusebio Lorenzo Baleirón ou do Concello de Carral ou Illas y Sargas. Recentemente participou na instalación colectiva Fora de Campo, un proxecto compartido cos artistas mindonienses Caxigueiro e Ernesto González Torterolo e co fotógrafo de Lourenza Ignacio Castro Nachón. Por favor, Eduardo Estévez. Yolanda Castaño naceu en Santiago de Compostela. Ademais de escritora, é dinamizadora cultural e como tal dirixe varios proxectos moi coñecidos que seguro lle soan, con poetas galegos e poetas internacionais, como o ciclo de recitais Poetas de Inversos na Coruña, que foi premio da crítica o ano pasado, a mellor iniciativa cultural, o Festival de Poesía Ponte Poética en Pontevedra, o Obradoiro Internacional de Traducción Poética con Barqueira e Remador, que se celebra na Illa de San Simón, e o ciclo sobre Palabra e Outras Artes, o Alfabeto Híbrido na Fundación Luis Seoane da Coruña. Imparte obradoiros literarios, recitais, videopoesía, outras mostras do seu traballo dentro e fora do país, por toda Europa, América, Tunisia, China, Xapón, en fin, polo mundo. Traballou na televisión en programas que seguramente lle soan, como Mercuria, sobre todo Cifras e Letras, e foi premio da Crítica Española no ano 1999, premio Espiral Mayor no 2007, premio Ojo Crítico no 2009, e autora de 6 poemarios, entre os que salientan Vivimos no ciclo das xerofanías, o libro da egoísta, Profundidade de campo ou A segunda lingua, e de 5 libros de poesía infantil, entre outros moitos traballos que me vas permitir que non diga. Por favor, Yolanda Castaño. Thank you.
Non somos os últimos de vos, somos un máis da cadena, non acabamos mañá. Galicia é un país que se ten que facer en moito tempo, claro, non? E moitas veces, como dita a canción, alento e desalento, o meu país, non chegamos no último momento. A xuventude, eu son fui xuventude no outro tempo. No outro tempo que tiña 18 anos, era das 7 anos e comenzaba a cantar en galego. E tamén quería conquerido todo, pero dime conta de que ao paso do tempo é que isto é un camiño que leva para longo, e que temos que seguir aí no camiño. Houve os que cantamos antes, os que cantan hoxe, e virán outros que tamén máis novos que cantarán e cantarán a vida. Moitas grazas. Vou ler de aquí do teléfono, pero non porque se xa friki, tamén, sino porque non me funcionou a impresora cando dixen cando iba a sair da casa, por suposto deixei para o último momento. E bueno, son dous textos que forman parte do último traballo que escribí, que se chama De Maleas, que é un proxecto que está na rede e que podedes ver. É fácil, Google dixe. A néboa, un río, o tempo que se detén, un bote, o ruído dos remos ao bater na superficie tersa da auga. Os reloxes non existen. O bruar dunha vaca na néboa. O son dos axouxeres das vacas que xorden da néboa da noite, nos vales escuros. O bosque. As árbores tecen sombras e tentas pasar desapercibido, pero o ruído dos pasos na follaxe atrona. A néboa, a praia, a area fría, o mar, só se intúe o canto da olea. E outro. Navegar a carón dunha balea, sentirse á vez febre e tranquilo, estirarse como se fose posible, percorrerlle a pel lisa e fría. A balea é metálica, treme no contacto ca man e produce melodías grises. O músico Jacobus van Eyck ocupouse nun tempo de manter afinadas con precisión milimétrica as campás todas da cidade de Utrecht. Resultaba extraña aquela armonía, porque o toque das campás adoita ser disonante. Pero él procuraba que fose reflexo da imaxe que tiña de Deus, da exactitude que ao seu Deus lle suponía.
o canto da balea non é simétrico, son impuros os armónicos que produce sea rosas. Sea palpas, os calos que medran no seu lombo semellan conservar memoria de todas as singraduras. Pero a balea esquece mesmo a corrente na que paira, porque a memoria é náufraga, e doe. Imagina unha igrexa de Utrecht tal como a representaría calquera pintor da época de Van Eyck. Líneas que se proxectan cara ao alto, igual que ascende a luz e delimita volumes, espazos de penumbra. Igual que está feito de líneas de luz e sombras o corazón dos homes. Navegar a carón dunha balea, sentir a fatiga toda da viaxe e o descanso de saberse imperfecto. Moitas gracias. Vou ler dende un móvil, pero si vou a pedir que se apaguen os que ainda quedan encendidos por aí. Son só 10 minutos. Estou encantada de estar en Mondoñedo. Eu, bueno, vou dicir unha cousa que pode resultar un pouco polémica, que é que, para o meu gusto, ser poeta ou ser lector de poesía ou ser amante da poesía, sendo de Mondoñedo, ten un pouquinho menos de mérito. Creo que a poesía vos xa vos ven de serie. Entón, os que somos de fora de Mondoñedo temos que esforzarnos máis. Isto pode ser polémico, pero así o penso. Para min é unha honra poder estar aquí demostrando que efectivamente Mondoñedo é poesía, algo que moitos xa sabemos dai tempo, e celebrando sobre todo con vos. Doulle as grazas a Antonio Reigosa, a toda a organización de Mondoñedo de Poesía, aos compañeiros e compañeiras que están recitando hoxe tamén, é unha honra para mí facelo con eles e elas. Doulle as grazas a todos os que participaron na organización deste evento, a vos por estarles aquí, e iso, a todos os que fixeron por traerme esta tarde. Sempre unha maravilla vir aquí. E tamén, lle dou as gracias a quen realmente fixo bastante por traerme aquí, que é un Ford Focus de segunda man que teño aí aparcado detrás do campo da feira, que é quen me leva e me trae polo país adiante co meu traballo, cos meus versos, que me saíu moi bo, por certo, un coche que rompe no meto, ainda que de segunda man ten máis de 10 anos, vai moi ben. Claro, sí. Que non se enteren con Ford, ou se enteran, que manden outro. Exactamente. Entón, como él me llamaba de aquí para lá, pues quería dedicarle a él, como a su permiso, o meu primeiro poema, que, como digo, coa xente non me pide moito, ainda non foi polo taller, é moi noble, anda me levando de aquí para lá, e hoxe a Mondoñedo. Así que para él vai este poema do meu último libro, que se chama A Segunda Lingua, e que di así: Metrofobia. Ao fondo da paisaxe, a chuvia esvaece as nubes cun borrón. Esta folla de ruta milita na xogaresca. Xa teño gana de partir e o meu coche un soldado. Non vas oindo chifrar o seu cargamento sensible. As estradas comarcais parecen cadernos pautados. Gustaríame sucar os montes cun poema ao lombo como aos viaxantes. O meu coche unha bala prateada con ritmo en vez de pólvora e eu digolle, vamos. Xuntos atravesamos vales, barrios de funcionarios, as grandes explotacións eólicas dan de ganas de loitar contra os xigantes. O meu coche máis eu entendemos sen dicirnos nada. Flores brancas do ibuprofeno, o meu coche un soldado, e eu digolle, vamos recitar poemas a Monforte de Lemos, e el acompasa o seu motor, o meu registro, repenica, badalea, ainda que teña metrofobia. Hai quen di por aí que xa non se pode falar de identidade propia na poesía galega, na poesía contemporánea galega. Lois Pérez e Maiseu vimos aquí a demostrar que non,
non é? Eso pensamos, vamos. Por eso me gustaría ler este poema, que tamén é unha especie de obradoiro de pronuncia galega, que se titula A palabra Galicia. Para contarche de onde veño, teñeche que sacar a lingua. Onde seguín que o lume lamba as follas, lamba a cortiza, lamba a raíz, lamba un pouco de todos sin apenas entreabrir os labios. Hai povos tan educados que nunca ensinan a lingua. Dende o tumulto dunha cidade impaciente por morder que dis Hrvatski, Hrvatski. Iso só pode parecer un idioma que se esputa. Hai posturas da lingua que non entendo. Hai que tomar o risco de sacala para fora, ainda entre os dentes. Por iso pronuncio maza, digo cercear, zarzallo. Xa sei que hai que reserva a lingua. Como unha bobala aberta, no momento inoportuno, como a roupa barata, un cheiro sospitoso. Hai povos enteros que se van da lingua. Cando me contas que non distingues en cal dos dous idiomas estou a falar, era para partirche a boca. Así terías ti tamén unha lingua dividida en dúas, como a Corea, non é? Hai linguas que me quedan longe. Hainas con tendencias a íranse da boca e chantarse na solapa. Outras teñen cicatriz de tanto ser mordidas polos dentes. Hai linguas nas que se fixo sangue. Un anzol cravado na cartilaxe laríngea. Hai fonemas que saen dun recuncho bucal que non coñezo. Outros responden a plans de autoexterminio. Non me queda outro remedio, señor dos seus silencios. Son escravas palabras e haberame condenar a miña lingua. Por iso, cinza, cercella, zazamelo. Nada de Galicia, nada de Galicia. Aténdeme ben. Galicia. O ano pasado xa estive por aquí, para a miña fortuna, no instituto de secundaria, falando para os rapaces e rapazas, é sempre unha maravilla volver a min. Algo que máis me gusta é viaxar. Bueno, para a miña fortuna, pois ando podendo facelo. Pero só hai unha cousa que me gusta tanto como viaxar, e é volver a casa. Oxalá que sempre teñamos a nosa casa, que podamos recoñecer a nosa casa e que sempre podamos volver a ela. Con este poema xa me despido. Mazás do xardín de Tolstoi. Eu que bordei en automóvil as beiras do Neretva, que rebañei en bicicleta as rúas húmidas de Copenhague. Eu que me din cos meus brazos os buratos de Sarajevo, que atravesei ao volante a fronteira de Eslovenia e sobrevoei en avioneta a ría de Betanzos. Eu que collín un ferry que arribase ás costas de Irlanda e a illa de Ometepe no lago Cocibolca. Eu que non esquecerei aquela tenda en Budapest, nin os campos de algodón na provincia de Tesalia, nin unha noite nun hotel aos 17 anos en Niza. A miña memoria vai mollar os pés á praia de Jurmala en Letonia, e na Sexta Avenida séntese como na casa. Eu que ouven morrer unha vez viaxando nun taxi en Lima, que atravesei o amarelo dos campos brillantes de Pacrolles e crucei aquela mesma rúa que Margaret Mitchell en Atlanta. Os meus pasos pisaron as areas rosadas de La Fonisi, cruzaron unha esquina en Brooklyn, a Ponte Carlos, La Valle. Eu que atravesei deserto para ir ata esa huida, que me deslicei en tirolina dende os cumios do Mompacho, eu que non esquecerei a noite
que dormín na rúa en Ámsterdam. Nin o mosteiro de Ostroa, nin as pedras en Meteora. Eu que pronuncié un nome no medio dunha praza en grande que unha vez suquei o músculo vestida de promesas que nunca volvín ser a mesma despois daquela tarde en Auschwitz. Eu que conducín Caroleste até preto de Podgorica, que percorrín en motonelo glaciar de Vatnajökull, eu que nunca me sentín tan soa como a na rue de Saint-Denis, que xamais probarei uvas como as uvas de Corinto. Eu que un día recollín mazás do xardín de Tolstoi, quero voltar á casa, o recanto que prefiro da Coruña, xusto en ti. Coruña é unha terra de músicos, Pallarelo, maravilloso músico. Eu, cando era pequeninho, vinha a buscar as cordas na casa da Pallarelo. Eu tenho compañero, compadre meu, que cando dice que algo está moi ben feito, dice, isto non o mellora nin os de Montoñero. Xuraba unha iglesia sobre un cerrollo de ferro mas unha ballesta de pau. Cando tiñan cristos por todo o redor era a cousa máis sagrada para xurar sobre algo, pero algo tiñan escondido porque facían xurar sobre unha cousa totalmente má. De dentro do mío fiz unhas cantigas que son as jarchas, unhas jarchas. E isto se me ocurre porque mirando no programa das festas de Mondoñedo vin que viña, no anuncio viña un dúo que se chamaba Quique Lester. E Quique decía, hola gente, hola gente, vamos a Mondoñedo a cantar en tal, soy Quico de Quique Lester y vamos a cantar a Mondoñedo al auditorio Pascual Vega. Se me ocurrió bien, digo, bueno, pues si venden de Granada a cantar aquí, ¿por qué no canto unas cosas andaluzas, unas cosas bonitas? Además, están muy de moda, si pesquisades no es lo único que hay televisión galega, ¿no? Si la televisión galega sale algún gaitero con polainas tocando o día gaito un cantor galego, pues salen 300 andaluces por ali tocando guitarra y cantando y facendo folclorada, ¿no? Por lo tanto, pues, se me ocurre también tocar la andaluza. É unha jarcha, non ten tempo, non ten tempo. Además, a toco tamén e a canto, porque nesta jarcha aparece un novo idioma. Aparece un idioma que é un matárabe, donde empezan a tomar o idioma de Castela, dicen o idioma de Castela, pero o idioma de Castela era o galego, porque non había outro idioma de Castela. Os castelás non inventaron un idioma. Falaron nunca un galego. Eu me lembro, cando estudiaba no bachillerato, un profesor catalán de la Barcelona me decía que el castellano antigo, e cando é a primeira vez que escoitei o castellano antigo, e cando escoitaba o castellano digo, coño, pero existe como falo, e resulta que o castellano antigo era o galego. Estes mozárabes escoitaron falar o galego. Entón, lle deron a volta, e mezclando o idioma deles, o árabe, facían unhas cantigas de amor preciosas que se chamaban jarchas. Quer dizer que nosotros estábamos presentes. Cando o Cid cabalgaba polas terras de Andalucía, conquistando en terras aos mouros, loitando contra os almanzores, nosotros andábamos con os idiomas de nosa lengua por aí. Señor corazón de ti, ya
pensar así se me tornará tan mal de donde grita a mí, enfermo de cuál sanará. ¿Qué faré yo? ¿Qué será de mí? Que miro volveu este ano porque o ano pasado non puido cumprir o contrato,
fui de unha folía, pois, lóxicamente, se non podes cumplir un ano, ao mesmo seguinte, acabas de facer o que tiñas que facer. Ben, presentamos agora a Alexandre Lago Barcala, que naceu na Coruña no 92, debe ser o máis novo de todos os cantos hoxe participan aquí, graduado en Filosofía, perdón, pola Universidade de Barcelona, publicou poemas en varias revistas, e foi o gañador do primeiro premio no 15º certame de poesía Díaz Jácome, que convoca o Concello de Mondoñedo na edición correspondente ao ano pasado. Por tanto, unha voz nova, xunto coa das mozas do Instituto que recitaron na rúa para a poesía en Mondoñedo. Alexandre, por favor. Baldo Ramos naceu en Celanova, no 71, é filólogo, profesor de secundaria. Como poeta, publicou, entre outros libros, Raizames, A Árbore da Cegueira, Los Ojos de las Palabras, El Sueño del Murciélago, Diario de una Despedida, que foi a tesis do Premio de Poesía Iberoamericana Víctor Jara, Branco sobre Negro, Monólogo, Calígrafo, Palincesto. Foi con Cartografía do Exilio a tesis do Premio de Poesía Miguel González Garcés e recibiu, entre outros, premios literarios o Celso Emilio Ferreiro, Rosalía de Castro, Concello de Carral, María del Villar Berruezo, Ciudad de Tobarras, Dipeste de Ita ou o Cid Vergara Vilariño. En o ámbito da plástica, o acesi do 15º Certame Galego de Artes Plásticas Xuventude, nas modalidades de pintura e debuxo. A súa obra plástica ten sido exposta en galerías, museos e feiras de arte de todo o Estado. É autor de máis de 300 libros de artista de exemplar único. Por favor, Baldo. Esta é a penúltima parte do Mondoñedo de Poesía deste ano, na que vai facer o comezo musical Arcadio Mon e a súa banda, e logo van participar tamén no remate que é a homenaxe a Antonio Noriega Varela con motivo do 120 aniversario da publicación de Derruada. Eu vou falar de Arcadio Mon porque non teño os datos da banda, que son uns cantos, pero sí decirvos que de Bacoi, que naceu en Bacoi, que a partir dos 14 anos comeza a formar parte de orquestras de renome como Teima, Los Valles, Mejoranos ou Los Españoles. Profesor de trombón polo Conservatorio Superior de Música da Coruña, colabora con numerosas agrupacións jazzísticas e de cámara. Dirixeu a banda de música da Mariña, de Burela, a banda Pascual Veiga de Mondoñedo. En 1992 comeza a dirixir a Escola Municipal de Música de Foz e no 93 crea a banda de música municipal de Foz. Foi recoñecido con premios como Manuel María por promoción da música e da cultura do Concello de Foz ou a medalla do Concello de Valdés en Asturias. Arcadio, por favor. Moi boas tardes, noites a todos. Un saludo cordial de mí, unha de parte dos meus compañeros. Vamos a hacer un tema que penso que é moi adaptado ao día de hoxe, porque empezamos o maio. Entón, vamos a hacer unha canción que foi pues, moi feita por moitos artistas. Non vamos a facer a nosa versión un pouco particular, unha armonización un pouco distinta, pero esperamos que lle guste. Vamos a facer Aí Vem o Maio.
non comprende máis alá da morte. Por iso escribe. Viaxe en segunda para pasar desapercibido, aínda que todos saben da súa afección polo trobar cruz. Ti miras para outro lado. A súa prosa afectada delata a súa frustración. Espertas polo medio da noite. Él segue aí, a espreita. Ignóralo. Chámate con nomes que evitan recoñecerte. Sentes o espejismo da súa voz. Feminina, vertical. Estou outro lado da detonación. As palabras valen pouco. Ao cambio, un cuarto deseo e medio compromiso de redención. Pouca cousa, tendo en conta o tempo investido na prestidixitación e nos presaxios. Deus vai bello. Esquece a mantenta. Se non me engano, Deus padece de Alzheimer. Desconfiei no día que me confundiu con Lázaro. Daquela eu era outro, e foi inútil darme a coñecer. Pobre Deus, esquecido de si mesmo. Cando Deus tiña acordo, os homes eran fiéis e confiados. Cos anos, volveronse insumisos e suicidas. E Deus aprender a estar só. En soidade, as horas facíanse eternas. E conviviu cos incomprendidos, coas prostitutas de ollada estéril, cos mercadores do insomnio. Dese tempo lembro a súa humildade pasiva. O mundo era unha sospeita a piques de ser coartada. Deus escribía con letra pequena de tinta gris. No mediodía da creación, descifrada por veces, resultaba imposible. A luz podía máis que a vontade de nomear. Transparentaba o descenso, borraba os accesos. Confundía o boa espiral das pombas, as penitencias dos nenos. Esquecía os mandamentos da serpe no interior da placenta. Igualaba as pregas do presente coa conciencia do máis alá. Debuxaba círculos de silencio para facilitar as cousas. Pupila, pozo, anelo, mudez. Deus sempre foi un gran xogador de tute. Apostaba o que non tiña e tiña mal perder. Crer en Deus era como facer trampa no solitario. 2. A creación eche unha iniciativa con bastante mérito. Donada faise o mundo e todos tan contentos. Pero ao principio non había leis que impuxeran a tiranía do tempo, da aritmética ou da resurrección. Os corpos soñaban con perecer. A alma era un palíndromo da deserción, unha causa deshabitada, unha patria sen cidadáns. Crear é como avanzar contra a corrente. A popularidade é un invento da teoloxía, que tampouco deixa de ter o seu mérito. Facer crível a teima de remontar o río. Fé na rebeldía, no illamento. Nese instinto, Deus perfecciona o oficio de ser pai. Evita falar de verdades para recoñecernos a simple vista. E nos confiamos no seu criterio. Apóstatas, insumisos, pecadores. A noite da creación é unha gran metáfora. Da morte prometida, da señalidade truncada, da fecundidade en corpos sen memoria. Escribo para que ti non pases fame, meu Deus. Amante, vítima, homicida. 3. No terceiro día, Deus recoñeceuse nos ollos da serpe e debandou o seu veleno. Evadiuse das consecuencias da creación. A contraluz, o tempo era unha excusa, unha obriga lenta, un pretexto para ir tirando. Eu deixeime seducir pola súa maldade. Ainda que os días foran lentos, os traballos resultaban duros na viña do Señor. A infancia non era un refugio de apáticos perdedores, e a vellez era unha entelequia moito maior que a da felicidade ou a do pecado.
obrigámonos a ser presente, horizontalidade, inocencia. E tivemos fé por algúns días. Foi cousa pasaxeira, inutilidade trascendente, ocorrencia dun día. Mas soubemos sobrevivir, quizáis non como prometéramos proverbios, pero sí como Deus nos deu a entender. 4. Se Deus existe, logo sobran as palabras. Escribimos contra a súa vontade de poder, contra os preceptos que o fan máis humano ao seu pesar. Deus é home de poucas palabras, fala por boca dos que evitan revelarse, é manso como as feras de curral. Confía en nós, porque non lle queda outra. E 5. Ainda que non o creas, Deus está en ti como confidente. E dixerme que falara de poesía, que era moi sinxelo, que me tiña que poñer trascendente. E dicir a cousa que levo dentro, aquilo que nace dun puro sentimento. Dixen, bueno, teño doado. Primeiro que digo de poesía é daquilo do que está enamorado. Eu estou enamorado da miña dona, dos meus filhos, os que quero, e de toda a xente, de toda a terra do mundo. Chamou a atención o rapaz que dixo que era un aprendiz. Que todos os aprendices sexan como a ti. Dicir poesía debe de ser algo tan sinceiro que non se pode mentir. Eu non son o pai deste arrallada que se fai aquí. O pai está aquí e ali. Ben, despois desta fermosa marea de sentimentos que músicos, poetas, pintores e dibuixantes nos acaban de repartir nesta velada ao longo de todo o día, chegou o momento dos agradecementos sinceros. En este caso, por mor do 120 aniversario da publicación do poema Roubada, agasallo que lhes dimos a entrada, é que Mondoñedo e Poesía quere facer unha sincera homenaxe dedicada a un dos grandes da poesía galega, que é Antonio Noriega Varela. Para iso, vou ceder a palabra a un neto que temos a honra de ter aquí, incluso a filla de Noriega Varela, e vamos poñer a palabra a Antonio Varela. Naide mellor que vosotros sabe, queridos paisanos, que apenas si eu son un pobre e insignificante bardo, rudo para as etiquetas, siméritos para gasar. Así falaba meu avó, Antonio Noriega Varela, o luz 20 de outubro de 1930 na plaza da Catedral de Mondoñedo. En agradecemento á homenaxe que recibí xunto con outros dous presoeiros señeiros desta terra, Pascual Veiga e Manuel Eiras Pulpeira. Pasaron 85 anos avó. Daquela eu non nacera. Mas agora ponho o teu coração na minha voz de emigrante para anunciar-se que hoje em Mondoñedo, vecinhos e visitantes, juntos com a Grans na espiga, oferece-te nova homenagem, tão fermosa e tão sentida, que honrando-nos como família também dá cumprimento à nossa promessa e óbliga de que o teu espírito é a tua obra de entre nós nunca desaparezca e si eternamente siga viva. Agradeixo este asunto pola dúbida que nos deixaches ao aires, aos aires deste mundo cando nos preguntaches esquecerá Mondoñedo os píncaros do Parnaso? Non xa serán máis as ortigas.
como ves tamén te engañaches, pois ainda queda xente agradecida. Mas este agradecimiento has de facelo extensivo aos teus compañeros do Parnaso. Sentineras estas lembranzas, Irmáns Corral, Castro Neira, Romualdo López, Guillermo Alonso, Francisco de... Francisco de Paula, José María Chao, Felipe Lenzi e tantos outros creadores de poemas nos que aínda se garda a semente da esperanza para o noso montañero. Por ser un día das quendas, acudiron e acorde xentes de povos ou zonas diversos para disfrutar e convivir, respetando as súas diferenzas, segundo aprendemos co exemplo senlleiro que coas vosas vidas nos deixaches. Ti e máis veiras por vir. Os vosos versos. Os nosos versos seguirán sostendo a ponte pola que pasaron e chegaron hasta aquí a tradición poética minense, na compañía de Conqueiro e de Xácome, as xeracións posteriores, as presentes, as que están por vir, e para convidarnos a respirar e a sentir non so día tal exquisite de aromas mesturados que ninguén podrá esquecer, pois somos privilexiados de poder disfrutar todos xuntos de montañero e poesía. E das túas musas que foi? Ai, se eu che contara, lembras aquelas que lles prestabas unha fadiña ao refreixo? Pois xa non queda ninguna polos carreiros do monte coloreando, nin nas aidas das corruxeiras, nos ribatos de cesuras. Ni siquiera bailan o día da festa nos árboles, ni que nos tentara diario. Mira que levamos tempo observando como montañero só lle veran cada vez máis cabelos blancos. De non atopar remedio, non tardemos en camiñar coas máis dereitas, cos peños descalzos, implorando ao Deus do Ceo que por favor vos ergades todos do Campo Santo para ensinarnos de novo a amazar nas sortigas e xuntos a eliminar os amargos sen facer como o reposo que botou a noite eliminando as altas que están nas rúas. E por non pedir axuda dixo, da igual, total, non están maduras. Meus amigos, confiemos nos poetas. Eles son as vozes proféticas dun futuro asentado no respeto ao pasado. Eles son quen nos espertan cando quedamos dormidos á sombra dos recordos. Eles son os que, chiscando tan só un ollo, espabilan un vivo ou fai sufrir ao morto. Escoitamos os poetas dando valor ao noso. Foi costume entre os galegos non apretar o que temos máis. En verdade, lles digo, os que transterrados andivemos, cando da terra saímos, realmente sabemos o que nela deixamos e o que nela perdemos. O meu avó, os mellores premios terrenos en Portugal, onde dixo, desta miña insignificancia e coa rara franqueza que me caracteriza, direis que eu son de Mondoñedo, bella e limítica cidade das ruas máis silenciosas, onde resoan os pasos dos forasteiros, a música e os toques das campas. Xamais levei a vida monorítmica de café provinciano nin das pequenas presencias das políticas de campanario que vivi na aldea de Xermina a existencia dos meus pobres paisanos e tamén convivi entre os homens do mar que fuman taciturnos meditando nos curiosos testemunhas dos náufragos aos que certamente comprendín e máis non dar cando sentín os aires de Orense, onde logo cheguei a ser feliz. Non obstante,
sinto devoción por aquella tierra verde e húmida, de que nunca saí, porque de su materia se formaron los meus osos, o meu sangue y a miña alma. Os poetas coa súa obra axudan a comprender a esencia dun país. Non se ve nin se amora amosa polas primeiras viaxeiras dun autobús de turistas. Un país hai que sentilo día a día. Así vai quedando gravado na poesía vencellada a fala materna, o cadillo da terra. Por esa razón, meu avó se laiaba exclamando en versos: a nosa fala, a falinho unidos dos ermos, non desaparecerá conmigo. Cando espiren os meus beitos, o galego, o idioma patrio que as fronteriñas recan, Cristo das línguas, resume do rei sabio, tias deses sempre suspiro dos desterros, raidos apresoras e o galego dos paisanos. Chegada a hora da despedida, saiban da miña voz o que Antonio Noriega Varela a todos os presentes nos diría. O meu humilde traballo literario xamais ambicionei mellor recompensa que de ser apreciado na miña propia terra. Sinto medo de que, a pesar dos anos, gratas a vós, seguirei vivo, loitando polo futuro de Mondoñedo e da nosa terra galega. Moitas gracias. Ben, vai interpretar unha parte do poema de Luarra que teñen nas mans, que lógicamente todo non va a facer, intentaremos rematar despois de alguma maneira. Por mor dunha rapaza máis feiticeira que as froliñas que nacen na primavera, tropezando cos croios dando a turuso e petando coa moca nos ventanuxos, cheguei a Margarida, brinquei o río e seguín cara adiante sen medo frío, e o relente da noite polos lousados andaban algúns gatos achaneirados, pero cando os meus tocos tumbar sentiron, cando a cruz os devotos todos fuxiron. Cuatro fandas, dos hoyos taparullados.
E arrivan estornelo xente do vento, as furtadas co demo no pensamento. E arrivan os pernucios que harán na terra, contar contos de muros, casos da guerra. Militares que no exercicio ainda deron máis voltas que dá un rodicio. Alí van bellas tolas falar de santos, de tesouros, fantasmas, trastos, encantos, da santa compaña que sale por os camiños, do pedrazo que marchas as patacas, das cobras que de noite maman nas vacas, dun libro de esconxuros que ten un cura, de como os nenos causan e sanan da quebradura, das promesas dos mortos, das romerías e doutras mil burradas e bruxerías. Cando eu entrei naquel recuncho, fixerme cabo si un hueco a neniña que eu quero tanto, como a luz dos meus ollos, porque esa vela dona airosa e garrida como unha estrela. Na ribeira do mar, non se ollan flores como a branca azucena dos meus amores. O demo, mira que a moitos solteirinhos lle fía a alma, e entre moitas vilelas lle leva a palma. O demo, que me leve, que cando ti te quixo fazer Dios, non se engano ben, a vos vellas ou que fixo. A canto vexo, quedo-me sin saudala, porque sempre que a vexo prendo na fala. E despois poño-me así cerquinha a súa orella e falo-lle desta sorte. Fucho ao moinho. Fu levar un folico de grade trigo. E que era aquel frete que iba contigo? Tú tes gana de contos. Sei con esle? Le la ves ti, falas como un estornelo. Arrenego te xuncras. Quén é ese acheite? Un que todos os días che merco o leite. Ora o cemo. E dixeron que era meu mozo. Como as teipas me quedes se cho conozo. Non te fagas agora a desentendida, anda. Canta tedes cho beben pola medida. Leria, Leria. A medida nadie lle toca. Si non quer que nos dentes defenda a zoca. Bopa, bopa, non te enraveches. Ten máis cachaza, que ese cereo non pinta nunha rapaza. Di a verdade, Isabela. Puxeron un cucho dos dous cornos na testa. Deixaxe te dar un chucho. Ti, xa ora, da vila non contas nada. Pero como as veces volves tan colorada, non falta que diga cousas de bruxa, seguro. Que che fan a cidade mil garatuxos. Ai de min, pecadora. Bo, non me indines. Mira, eche terra, así é o medre, e non te presines. Sabes o que che digo? Basta de chanza, e sin a tes, deprende millor crianza. Sei que coidas que fago como a valura. Eu non sirvo, xa sabes, pra ama de cura. Vaite para cabo de outras, líscate a xiña. Claro, ti só queres a divertina. Faigo ben. Polo de hoxe, sonche solteira. Pois entonces, bailamos a muñeira. Anda, vente para a roca. Douche coa roca. Muller, el que te cala. Viva quen toca. E renxeu a porta. Entrulladas, entraron dando a turuxos e máis cantando alboradas, rapaz e cadas. E mociños como abuxos. Buliron logo os pandeiros
e da frota os alouquiños remedaban garuleiros cantares dos pasariños o amanecer nos loureiros. Que o frauteiro de Zoñán, anque viste zaragolas, entendo a frauta na man. Acaba por volver as tolas as mozas que hacía van. E as máis xarelas bailaban a lourmiñán virusios, e cando unha volta daban, de moitos tras si levaban os ollos e os corazós. O ceo, quen é o morro, Sabela, a miña Sabela. Ergueuse facendo o zorro, pelisqueina, entrou no corro, sacudindo na mantela. E ao pasar, quentes da chola, tres ruás que estaban xuntos, armando atros bataola, berraban. Que baile sola, polo ben que marcas os puntos. Ah, fíxose un pouco arrogada, que é sin querer melindrosa. Despois non digo nada, lixeirinha e colorada volteaba dona airosa. Ai, raparigas solteiras, falou un vello, a ver ora si eso é bailar muñeiras. Naceivos nas couxeiras para non salir bailadora. E un abanero decía, baduando más que un lor, lo dudo que todavía haiga en Andalucía tan lindo pimpollo de oro. Na mentres que así falaba, adiós festa e adiós turreiro, vinco candila apagaba unha boca que sopraba por debaixo dun sombreiro. Vivan sempre as tesuras, Moniteque, Ferrei. Aunque estamos ás escuras, os que aprendedes costuras aquí non plantades lei. Baroneses, vidan e manosa, pao de ceo e dar con ganas. Outra voz ao gardel tosa respondeu, se hai un que tosa, non leva as costelas anas. Logo, despois, Dios me vaya, caían que era un gustiño, cal si se dera na palla cando se volve pra malla de xantar con carne e viño. E ao chegarlle, entón a vez, a un que a mocer non era manco, sin folguexar, deu-me tres, e na freime contra un banco que tiña para arriba os pés. Ás costas, por caridade, cargou comigo un veciño, e vindo polo camiño, nos picos, tocaba a frase. Rematamos, chegamos ao final. Vendo o que houve hoxe aquí, creo que Fran Bouso, Paco Piñeiro e algún máis van ter que intentar na terceira edición de Mondello de Poesía. Deixademe agradecer a Secretaría Xeral de Cultura da Xunta, ao Concello de Mondoñedo, ao profesorado e alumnado do Centro Álvaro Cunqueiro do IES San Rosendo. Todas eses poemas que hai, boa parte deles, son do traballo que se fixo nas aulas. A Alicia Puchada Estella Villamarín, que ilustrou o libriño que agora ides levar todos de recordo con poemas de todos os poetas que hoxe por aquí pasaron. A todos os pintores, tede cuidado porque non vai nin cosido nin grapado, pero é bonito. Xo veredes. A todos os debuxantes, decía que hoxe, co tempo a favor, a pesar das previsións, debuxaron moitos recunchos de Mondoñedo, entre os que están, e seguramente que me esquezo algún, Xosé Vizoso, Xoán Guerreiro, Eduardo Bamonde, Lucía López, Isabel Seidel, Pelayo López, Julián Ardura, Antón Caxoto, que fixeron hoxe tamén de Mondoñedo un lugar para o debuxo. Que participaron nos recitais da rúa e agora aquí no auditorio, Eduardo Velasco, Chusa Mieiro, Ernest López, Eduardo Estevez, Conce Agrego, Aladino Montero, Aldo Ramos, Alexandre Lago Barcala, Luciano de Monfadal, César Morán, Miro Casabella, Arcadio Monge, os músicos que o acompañaron, Yolanda Castaño, Lois Pérez, Xosé Ruiz Leivas, Moncho García, Caxigueiro, Margarita Bermúdez, Vilma Leivas e as mozas do Instituto Irene Cela e Maragato. Caxoto Cativo, que con Caxoto Grande
magnífico de poesía e dibuixo aquí ao lado do auditorio, a señora filla e neto de don Antonio, moitas gracias por achegarse hoxe aquí, creo que merecía este recordo Antonio Noriega Varela, e grazas a Arcadio, aos músicos, e a Paco Piñeiro e Maripaz Rodríguez, creo que foi emotivo, grazas a eles tamén. Seguro que esquezo nomes, porque nestas cousas sempre colabora moita máis xente da que un é capaz de recordar. Pero hai algo que é moi de agradecer. Sen todos vós, hoxe aquí, aínda que pasaran dúas horas longas e seguides aquí, eu creo que non sería posible, nin siquiera sería viable intentado. Eu creo que mereceu a pena o ano pasado, mereceu a pena este ano. E o ano que ven, se queredes, un día como hoxe, un de maio, vengo no sé.